sesión número 18 de actividades físicas Eu Fico na Casa. Imos aló. Para esta sesión traio-vos unha proposta moi interesante. De seguro que moitos de vos aproveitaredes esta fase para ir a visitar a eses familiares que levades tanto tempo sen ver. Moitos, seguro, que iredes a ver aos vosos avós e avoas, ou incluso familiares que son, digamos, que un pouco máis maiores, que son os grandes veteranos da familia. Pois quero que aproveitedes e faledes moito con eles sobre un tema, os xogos da súa infancia. Quero que prestedes moita atención, abride ben as orellas, porque estou segura que ides a escoitar historias super interesantes. Dende logo que vos sorprenderán os xogos que practicaban os vosos avós ou os maiores da vosa familia. Incluso tamén podedes aproveitar para preguntarlle a papá ou mamá e analizar se variaron moito os xogos os que se xogaban antano ou os que xogades vos agora, tanto xogos como xoguetes. Agora que dispoñedes de todo o tempo do mundo, aproveitad ese tempo en familia para poñer en práctica os xogos que acabades de descubrir. Se vos apetece, gravádevos e enviádevos vídeos. Estarei encantada de ver o ben que vos lo pasades xogando en familia a xogos de antano. Xa que esta proposta me parece tan interesante e quero que as primades ao máximo, ides a dispoñer de máis tempo do habitual. Por iso, esta semana tan só vou a subir un vídeo de actividades físicas para que non teñades presas á hora de conversar e de poñer en práctica os xogos. E antes de despedirme, quero aproveitar para facer unha cousa que me pediron durante as videochamadas da semana pasada os meus alumnos e alumnas do CPI de Pontecesur. E era que os saudara. Así que aproveito para mandarles unha manchea de bicos e apertas moi fortes, que xa sabedes que vos boto moitísimo de menos. Quero vos. E xa sabedes, actividade física e a ficar na casa.